puedo contar un chiste. ¿Dónde he echado estaba? Bueno, o comezo tan desanxelado ás 4:30 desta sesión de tarde lembroume unha intervención dun coñecido tertuliano falando dunha intervención na tarde do Parlamento de Galicia que dixo es que hai que escoger entre a jornada partida e o Marqués de Cáceres. As dúas cousas non poden ser. Pois isto tamén. Sí, sí. Digo por todo, xa... Nun, o que se pica allos come era por todos, hombre, era unha brincadeira, non te ofendas, que non pasa nada. Eu tamén chego tarde a veces, non hai problema. Alvariño, Marqués de Caz, eu reproducín literalmente as palabras dese coñecido tertuliano. Se ofenden nesa banda e non ofenden nesa, non sei por que será, porque non sei por que será. Hai que poñer o control fora daqui daquela. Ben, señora conselleira, vostede dixo que facía falta moito tempo para desenvolver as políticas. Dende 1992, cando se aproba o Plan Forestal Galego, considera que é tempo suficiente para desenvolver algunha das cuestións que se enunciaban no Plan Forestal de Galicia? Porque dende o ano 92 que eu saiba, só gobernou un goberno diferente que o Partido Popular 3 anos e medio. Son 23 anos. 20 anos tuveron vostedes para desenvolver o Plan Forestal de Galicia. E van a empezar a modificar o Plan Forestal de Galicia, a facer un novo, sin cumplir o anterior. Sin cumplir o anterior. Si quere, lle leo partes do Plan Forestal de Galicia para que vexan que era o que decía e que é o que non fixeron vostedes. Había un dictame tamén do ano 87 que falaba da diversidade climática, fisiográfica e edáfica, a súa posición xeográfica fan que se dé originariamente en Galicia, unha grande diversidade ecolóxica, na que a mistura e o carácter de encrucillada de dominios florais son as condicións naturais máis xeruínas, polo que calquera intento de variar o carácter case monoespecífico que ten case a cuberta forestal actualmente, produto da política forestal llevada a cabo ata hoxe, debe camiñar no mesmo senso que as tendencias da adaptación da vegetación ao marco de hábitats que se poden definir no espacio natural galego. Por eso, as políticas deben ir encamiñadas a aproveitar esta biodiversidade dentro do potenciamento de especies de calidade de turno de corta longo. Este non é o modelo o cara que se camiñou posteriormente. Tamén falaba dos servicios comarcais de asesoramento. Falaba de ir progresivamente reducindo os gastos de extinción de incendios e aumentando os de prevención. Falaba tamén de aumentar a superficie e a calidade de especies caducifolias. Falaba tamén da estrutura da propiedade que era no ano 92 e sigue sendo hoxe en día un hándicap para desenvolver os cultivos e para rendabilizar as producións. Falaba dunha serie de retos que hoxe en día non están superados e xa pasaron 23 anos. Non se superou o reto de desenvolver un modelo de calidade que xenera valor engadido, como aquí se dixo, xa os datos non os vou a repetir, máis que evidentes, non se poden negar eses datos, non se poden negar de que con eses datos o que estamos, o que temos é un modelo de producción de madeira de baixo valor engadido, que crea pouco emprego, que crea pouco emprego, a pesar de que evidentemente nun país que conta con 2 millóns de hectáreas, dos 3 millóns que ten ese país, evidentemente ten un número en termos absolutos de empregos alto, pero en comparación coa superficie que temos, non é xerador de emprego. Tampouco se cumpliron e se cumpliron a superación de retos como da estrutura da propiedade. E aí vostede nunca fai autocrítica. Vostede se queixa da crítica que lle fai a oposición. Pero vostede non fai nin isto de autocrítica. Nin isto. Suba aquí e diga que é o que avanzou este país na mellora da estrutura da propiedade do Monte de Galicia. Faga un balance do que supuxo a aprobación da SOFOR do Partido Popular. Cantas SOFOR están constituídas 6 anos despois da chegada ao goberno? Cantas? Dúas? Cantas hectáreas? Canto porcentaxe de superficie forestal está, ten algún tipo de estrutura parecida da SOFOR? Por que non fai un balance autocrítico para buscar solucións a este problema? Ou é que pode vir aquí e decir que está totalmente satisfeita
da evolución da estrutura da propiedade do Monte de Galicia. Que entón, apague, vámonos. Isto é unha crise. Pero si, yo estaban dicindo antes, si non somos nós, é a patronal da Madeira, Confemadeira, que o dixeron, pero tal cual, desleixo, deixadez, incapacidade, desatención, non o decimos nós, dino eles. Vostedes, ningún mínimo de autocrítica, ningún mínimo de autocrítica, só fixeron políticas curtopracistas. Non só non avanzaron no sentido correcto, sino que foron cara atrás e presumen do modelo do monocultivo para pasta de papel. Presumen como se sexa un modelo avanzado, moderno. Non é. O reto de aumentar a superficie de cultivo xa non é o reto deste país. O que hai que mellorar é a calidade da madeira, a calidade da madeira, a diversificación, a conservación da biodiversidade, a conservación do recurso hídrico en boas condicións, etc., etc. Aumentáronse, señora conselleira, as especies caducifolias. Conseguiuse o reto de ter unha mellor calidade nas plantacións de especies caducifolias? Non. Se non, veña aquí e desmínteme. Cumpliuse ese reto de gastar cada vez menos en extinción de incendios e ilo sustituído progresivamente por políticas de ordenación e de prevención? Nos creemos que non. E non só iso, é que ese economista, creo que era, que citaban, tamén falaba de que polo menos necesitaban ter claros, desagregados os datos para saber que era o que exactamente se estaba gastando en extinción de incendios e que en prevención non nos tiñan, decía él. Eu, vamos, sei que un experto. Vostede tamén falaba e decía de, para mostrar o esforzo deste goberno co sector forestal, falaba de 190 millóns de euros dende 2009. 170 millóns de euros. Parecelle moito eso. Parecelle moito 170 millóns de euros en 2 millóns de hectáreas. Eu me salen as contas a canto, a 90, 80 euros por hectárea. Home, o que é bastante era os 17.000 euros por hectárea desbrozada que me salían das cuadrillas municipais, que eran o que salía, se facíamos a conta, entre os 20 millóns de euros que se gastaron nas cuadrillas municipais e a superficie que desbrozaron eran 17.000 euros por hectárea desbrozada. Que eso sí que desbroce de salón, ¿no? Pero 170 millóns de euros de diñeiro que vende Europa en 2 millóns de hectáreas non é moito esforzo, ¿no? O sea, non é moito esforzo. Pedimos algo máis. Vostedes tampouco desenvolveron o plan forestal no desenvolvemento dos distritos forestais, que tamén era un elemento central do plan forestal de Galicia. Porque, claro, para calquer política de mellora da estrutura da propiedade, de mellora da calidade da madeira, é necesario ter en cada comarca, en cada lugar, persoal dinamizador, coñecedor da zona, coñecedor das persoas con confianza cos propietarios para poder levar adiante a SOFOR, a SUSFOR ou calquer política forestal. Tampouco fixeron. Os distritos forestais non están cumplindo esa función. Home, e que me diga vostede de que o 98% do monte é privado e resulta que agora a Xunta de Galicia só fai políticas para o público. E logo que os plans xerais tampouco ordenan o que é privado. E que eu non sei, non entendo ese argumento de por que é privado. A Xunta de Galicia non pode facer política de ordenación, de mellora, de formación. Non entendo, se me pode explicar despois cando suba aquí, iso de que é privado. Pero que mire, é que están as comunidades de montes veciñais en Mancomún, que non é privado nin público, pero que sí que poderían xestionar superficies grandes de terreo e non teñen ese hándicap de ter a superficie dividida. E aí tamén fracasaron vostedes. Na súa relación cas comunidades de montes veciñais en Mancomún, tampouco chegaron a ter unhas políticas armónicas, sin conflictos, e que significasen un desenvolvemento destas comunidades de montes veciñais en Mancomún. Ainda siguen tendo problemas. Por lo tanto, ante estes retos non superados, o único que pedimos é un pouquiño, un pouco de autocrítica, se queren mudar a situación. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Sánchez. Grupo